O líder do PSDG, Valentín González Formoso, mantivo un encontro no Grove con alcaldes e concelleiros do Salnés e Pontevedra. A xuntanza estivo enfocada a tratar a preocupación dos concellos ante a falta de socorristas nas súas praias. Os socialistas culpan a Xunta de establecer uns requisitos que dificulta a contratación de vixilantes. A formación debe ser homologable co resto do Estado. Creo que a vida dunha persona vale igual en Andalucía que vale en Pontevedra, a vida dunha persona vale igual en Casteldefels que vaya no Grove, non? E, por tanto, creo que a formación debe ser exactamente igual para o socorrismo en Cataluña que en Galicia, que en Euskadi, que en Murcia. Non está a ocorrer en Galicia, houbo unha precipitación por parte da Xunta de Galicia que agora recoñece de forma oficiosa, pero oficialmente non se atreve a dar o paso de rectificar. Acabará rectificando co paso do tempo, pero que canto antes o faiga salvaremos vidas e non tenemos que arrepentirnos e facer un balance dramático desa decisión que tomaron hai 2 anos. Os socialistas piden á Xunta que rectifique e que tome medidas tendo en conta os concellos, xa que son eles os que contratan ao persoal. Me refiro, non pasa nada se nos equivocamos nesa toma de decisións. Se o recoñecemos, rectificamos, pois que aprendamos desta lección. Pero a realidade é que hoxe as nosas praias son máis inseguras. Debería haberse feito esa norma pois en colaboración total cos concellos, non que informemos, sino que os concellos, que ao final somos, como eles din, os responsables das contratacións, pero si despois son as súas normas as que nos impiden determinadas contratacións, pois o que se conseguiu foi o que se conseguiu este verán. Algúns concellos viron reducido o seu número de socorristas en máis da metade. No caso do Salnés, os máis prexudicados son os municipios da illa e o Grove. Os alcaldes piden á Xunta que mude o sistema e que realice máis cursos de formación. A día de hoxe no Grove temos o 50% dos socorristas que pedíamos e iso significa que non estamos ofrecendo a seguridade nas praias que todos demandamos e que todos queremos. Os alcaldes xa tomaron medidas para intentar suplir esta falta de socorristas. Nos citados concellos están contratando sanitarios para que velen pola seguridade nas praias. O problema co que se atopan é coas limitacións para poder actuar dentro do mar.